tal? Como están, señores? Son as 7 menos da tarde que estamos na Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo na televisión de Galicia. Sabedes que imos estar esta semana todos xoves cociñando. Luns, martes e mércoles cociñando aquí no Voltas co Prato, xoves e venres vai haber unha serie, así que volveremos o luns. No Voltas co Prato cociñamos sempre en directo. Xa sabedes que nos encanta facer receitas super chulas. Esta vai ser unha semana moi especial, pero como sempre dicimos, seguídenos en @Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e ademais temos un sorteo activo. Gustoume ese, A ver, temos un sorteo activo. Seguídenos aí en @Voltas co Prato, participade no sorteo, dádenos amor, porque xa sabedes que agasallamos moitísimas cousas e estamos encantados e encantadas. E atención, porque imos chamar os cociñeiros do Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Xoán Cameixeiras, adiante! Como estades? Ben. Estades ben? Moi ben. Dous? Sí? Sí, moi ben. Xulio creo que xa liou antes de empezar. Elo. No, Eso foi Xoanqui. Xoanqui prendeu aquí xa a cociña antes de empezar a cheira queimado. Xulio Porque teño que quecer o trae unha aceite. luva negra, Es que probablemente pasa que porque... Porque me levanté un pouco. Un pelexo. Levantou un Eso pelexo. é normal, verdad? Levantou un pelexo, son cousas que pasan. Mira, Como foi? Da forma máis tonta. hai algún produto co que vos apeteza cociñar que este bo e que dea justo comelo? Todos. Calquer produto galego é bon. Vale, pois hoxe vamos cociñar cun así un pouco máis especial. Mais especial. Nunca usamos. Eu creo que sí que usastes moitas veces. Un novo. Non é novo, pero Hoxe novo produto. esta semana está de moda. A ver que nos trae Nerea de Pazos de Borbén. Hola, son Nerea, veño de Pazos de Borbén e encántame o queixo fumado. Solo pedilo nos bares en tostas con polvo, simplemente só con pan, incluso ralado na pasta. Además, aquí no programa tes uns cociñeiros boísimos, a min que encántame cociñar, a ver se me dades algunha idea para facelo na casa. Un saúdo á miña familia, que a quero moito, e aos meus amigos. A esa niña le gusta el pan, que ese niño le Mira, Galicia, Mira, Galicia! Estás vendo a maravilla gastronómica da terra xa. Sí, a maravilla gastronómica do país, está la vendo aquí. Pois hoxe imos cociñar con este queixo afumado riquísimo, que está moi rico, que ademais sempre vego que ata a codia se lle come. Sí. Begoña cociña... De feito, a codia pilla mogollón de sabor. Que rico. É fanse crocante. Claro, a miña pregunta é a seguinte. Despois de ver toda esta maravilla que temos aquí, que imos facer? Pois son moitos. Eu vou usar un e medio. Non sei, Xoanqui. Por leva dous, ou? É un medio aproximadamente. Todos. ti leva dous tamén. Podíamos sortear Leva aquí a xente. Vale. Como? Eu ou daría yo ou sortearía yo. Pretendes Xa os tiramos así. Pretendes que lle sorteemos á xente, o sea, coa xente estos queixos? Sí, porque eu para casa vou levar un. Espera, para a xente. Queredes queixos ou non? Ah, carai, por veña. Xulio Mato, lévalle a xente que va. Ide collendo un número cada unha e cada unha ide pasando o resto, vale? Veña. Jules, entón, ti que vas facer? É guapa. Eu vou facer un pan en tixola recheo cun toloncazo deste queixo. Toloncazo. Un toloncazo, non sei. Vale. E despois vamos facer como se foran estas tortillas. Mira como súa, Sí, como súa o queixo, Como súa, como vamos suar nós despois para comelo. Bueno, sabes estas tortitas que se presentan agora cunha salsiña, con moita trapallada tal? Pois vamos a facer eso, pero todo en salgado. Vamos confeitar uns tomatiños cheres, despois vamos facer unha salsa agripicante para dipear nela. Como mola, agripicante, mola. Agria, picante, agripicante. Saborosa, rica, pan de tixola por parte de Xulio Mato. Moi rico, Xoán Cameixeiras, que vas facer? Unha tortilla. Unha tortilla aberta. Con polvo, unha tortilla aberta de polvo e tirabeques, que están ahora mesmo, están impresionantes. E o queixo fumado onde vai? Na tortilla, e despois vai un gratinado tamén, aparte de levar na tortilla que vou facendo pouco a pouco, non a vou a pechar, non lle vou dar a volta, despois vou relar un poquito de queixo e vai a ir ao forno. E despois con unha allada de cebola que vamos a acompañar por arriba. Moi rico, xa verás. Ai, polvo, tortilla, queixo, tirabeque... Imos vos enterrar de placer. No Voltas co Prato, verdad? Que ben, joder, que dá gusto. Señoras, señores, cociñamos con este maravilloso queixo fumado de Galicia. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos, tirad. Voy aquí para que se sepa lo que facemos. Tira. Vamos.
Xulio Mato, ven a tope, ven con ganas de cociñar. Entón, Juli, Eu sempre teño ganas de cociñar. a ver, Mira, como vai ser a tua receita, unha masa como super... empezas, Con isto vamos a facer 4 pans. Vale, 4 pans. panecillos, va. 4 panecillos, pero con moito queixo. Vou intentar meter case todo o queixo, Vai ir con queixo a dolor. Vai ir con queixo Entón, dolor? Sí, vou coller unha cullera aquí. Canto queixo lle vas botar? Pois mínimo 300 gramos, pero se me colle algo máis, 400 gramos lle vou meter. 100 gramos por pan. Vale, pero vamos a empezar pola masa. Mira, 250 de fariña, uns 5 gramos de sal, 5 gramos de lévedo e 160 de auga. Este pan fai falta que le vede ou non? Sí, sí, este ten que levedar. Canto tempo? Ten que... Nada, media horiña, 40 minutos. Pero, ai, Dios mío, pero que Non chega os números, Para, non chega. pasa algo aí cos números, espera. Que pasa cos números? Que pasa? Falta algún número? Sobra algún número? Sobra un. un caro da convidada. Ah, O ese da pa- convidada. Deixello aí, aí está. Tedes todos e todos os números, non? Vale, non Que queremos idea tiven, problemas. Que idea tiven de sortear un queixo? Non queremos problemas. Canto vamos a sortear? Vamos, cinco queixos. Cinco queixos, Vamos xa está. sortear, 5 queixos. Por 5 Entón, queixos, 12 12 badaladas. badaladas. Entón, para o pan, vai ser un Mira, pan rápido. Sí, é moi rápido, vale? Mira, son 250 de fariña, 160 de auga, 5 gramos de lévedo e 5 gramos de sal. Vale, ten que levedar canto E tempo? amasámolo 5 minutos. Ah, va, entón 5. 5 que se transforman en 12. No, 5 minutos se va a transformar en un. En un, minuto. vale. Canto E despois tempo deixámoslo gaste despois levedar, de pues, media hora aproximadamente. Media hora? Vale. Media hora, 45 minutos, depende do calor que teñamos na estancia onde vai a levedar. Eu o de acaramelar tomate, Eso é unha pasada. eso vexo moi ben, Home, Eso a min gusta, Porque Como vas tío, facer na tixola aí? na tixola, mirad, vai ter azúcar moreno, un pouco de romeo, Joder. un pouquiño de clavo, manteiga, tomates e un pouquiño de verde que ya vamos a botar. Como ves? Esto está, Mira, Como ves, esto está, metemos así un meneo para que integre ben todo. O ideal é amasalo durante 5 minutos, canto máis o amasemos vai quedar millor, pero bueno. Neste caso eu xa o teño, entón, ahora vamos a dar media hora, 45 minutos de lévedo Déixele e aí. vamos ter Esa esto. maravilla, despois de 45 minutos. A xente da casa que nos chame é o 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, como sempre, podedes chamar, podedes preguntar o que queirades, podedes incluso pedir receitas se queredes ou algo, ou podedes pedirnos sorteos, como os destes queixos afumados. Facemos un montón, porque hai xente que nos está descubrindo hoxe, que chegou de vacacións. É verdad. Benvidos, No, welcome. hai xente que marchou de Galicia, que vai de vacacións, e hai xente que ven a Galicia. Entón, claro, chegas a Galicia e pos a tele, e moita xente ten a teu vegano un. E di, que queixazo. E din, ostra, estes rapazes, este home tan guapo. Xa estamos... Este queixo, mira, este queixo está a Este xente... sí que é guapo, o Mira, queixo sí que é ese guapo. queixo está a xente dicindo, mira, eso, que Mira, é mira. iso? Mira, Mira que que talancazos, imaxe, mira que imaxe. A codia vamos a quitar, neste caso, pero poderíamos utilizar. Bueno, Porque- chamádenos, que además repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Entón nada, ahora simplemente vou repartir isto en 4 partes. Vale. Vou nos tirar, vou meter queixo dentro e vou empezar a quentar o meu forno. Escoita, hoxe marcho para a radio non teño cea, Bueno, Vale. pues hai que... Seguro que hai... No. Para na galauresa. No, me no. Bueno, deixamos a Xulio Mato, imos con Xanqui Meixeiras, Carballiño, Nin duro, nin Brandiño. Xanqui Meixeiras Moi vai ben. facer unha tortilla aberta Sí, señor. que vai levar dentro polvo, neste caso non é o Polvo. carballiño, pero podría ser do carballiño. Efectivamente. Vai levar ese queixo afumado, vai levar tirabeques e vai estar riquísimo. E máis uns ollos tenros, vale, así, uns ollos ou un allo porro tenro ou algo así, Moi quedalle moi ben. E estamos facendo unha allada de cebola con allo e un anaquiño de loureiro que voulle deixar o lume porque así colle máis sabor. Eso vai a estar aquí na allada. E aquí solamente estou fritando unha pataca para darlle corpo á tortilla, vale? Nada máis. Eres de facer a pataca, cando faz a pataca para a tortilla, facela ao lume baixo e despois pegarlle un castañazo ou dache igual? No, normalmente non lle pego castañazo, fíjate. Ah, vale. Non, a min gusta ver si baixiño. Eu solamente lle teño un truco para a tortilla convencional de pataca. Non, que botarlle medio dente de allo, nada máis. Nada máis, pero botas allo, aí Medio dente de allo, nada, é o único que lle boto unha tortilla de pataca. Isto é diferente, aquí estamos facendo unha tortilla de Unha señora tortilla, Unha señora tortilla. Claro, gañadora, evidentemente. Claro, para ser unha tortilla de verdade hai que saber o número de ovos que leva.
Cantos ovos leva a tua tortilla, Xanqui? Neste caso, con 2 pataquillas leva 6 ovos. Aparte que non hai que pechala. Vale. Por lo tanto, toda a humidade ten que quedar nos 6 ovos. Vale. Non vamos a usar máis ovo, pero normalmente, eso, en este caso 6. Sí, non- dixo, normalmente eso... Normalmente vai Non para dixo arriba, cantos, por norte. normalmente 8, eso. 12. En este caso vai levar 6, Neste media caso, dúcia, 6, vale. media dúcia, vale? Ah, vai. Non hai máis. Bueno, está ben. Está ben. Para non ter tapa, levar polvo, queixo, tirabeques e demais, 6 ovos, Mira, calidad. o polvo teño cocido e os tirabeques, tamén para adiantar, porque non hai máis lumes aquí, os teño xa ao dente, porque fixe un escaldado de 3 minutos, auga con Vale. sal, a ferver, metemos os tirabeques, 3 minutiños, auga fría, e nos queda así, isto xa está perfectamente comestible agora. Que pasa? Que ahora marcalo con un pouquiño de manteiga e aceite de oliva e tal, máis tal iso. queda moi bien rico. De verdad, levo unha semana véndonos na praza, e ardíame o cu por mercalos. É que escoita, canto tempo hai tirabeques? Un par de semanas, non hai máis. Moi pouquiño, dura moi pouco. Bueno, non hai Aparte moito que- tirabeque, claro. Claro. E os ricos que están, sí que é certo que van caros, pero que Sí, con van 200 caros. gramos sacamos tallada, facemos así. No, tallada xa cada praza, con 200 gramos. 200 gramos, dices, sí, non hai problema ningún. Ostras, pues mire ti, Bueno, e Polvo, un tirabeque e queixo e queixo, afumado. efectivamente. Todo eso vai a ir para Tixola e despois ao final de todo é cando yo metemos no forno. Metemos o forno para Ti gratinar. tes o forno non como a Xuli, claro. Eu sei. Ten Galicia inteira aí metida, Ei. Vai meter Galicia inteira, vai meter nunha tortilla. Home, sí, señor. Ostras, está guai porque tes aí os de Bueu co polvo, tes Sí. os de Betanzos coa tortilla, tes os de Vilalba co queixo. Ostras, tes un montón Teño Galicia, de... que- Os ovos, toda Galicia. Moi Todo ben, moi ben. Galicia. Esto, aquí vou a donde vou a marcar as verduras e o polvo e demais. Nada, simplemente Vale. por non echar. Xa teño aquí aceite de oliva que como usar Claro, máis... utilizas o propio aceite. Efectivamente, na Moi cociña, así na de casa tamén, que non andamos aí usando aceite como se non pajar. Bueno, gústate a receita? Encántame. Pois xa está. As dúas receitas, o Pero sea, as vou dúas deixar que receitas, tes un pouquiño máis. creo que van a estar moi guai, Van a estar moi ben. Moi ben, Non o pois. mires, porque además eu estuve escoitando e o tío... Vas timbrar na tixola ou marches con Xulio? Si queres, pero se non vou cimbrar na tixola. O que Cimbra, pasa é que cimbra. lle falta un pelín de vale. temperatura. Nada. Deixa. Pero vai igual, porque ademais isto vai prácticamente ao dente. Pero botas o sea, o polvo ten que ir de primeiro, por qué? Ou dá igual? Porque quero que colle un poquinho de sabor, e aparte os tirabeques que se fan en 30 segundos, Vale. e os tenros prácticamente igual. Entón botas primeiro iso para que... Para colle que marque un sabor. pouco, para que caramelice, cando queda ese crocante polo polvo, non sabes, que queda por abaixo. Ese é o rico. Claro. Va a estar todo bo. Aí tío. está a intención. Entonces, quero que este aí ao principio potente, despois Pois baixa. deixamos aí a Xoanqui co seu tixola, o seu polvo, imos con Jules. Este es el baile de la quesadilla. Bueno. Queso y tortilla, queso y Esto. tortilla. Este es el baile. Mira, parece... A ver, ponte un pouco Bad Bunny, veña, ponte Bad Bunny. Venga. Tu queso. Ahí, que tengo mucho queso. Sí. Mucho queso. Mucho queso. No. Primero. Bueno, que estás facendo? A ver. A masa, 4 masa. trozos, vale, quedan 2. Entón, mira, un poquinho de fariña, o que vamos a facer é quitar... Que pasou? Vamos chamar a convidada. Veña, Veña. veña. Que veña. a ver. Aplauso, por favor, a toda a xente que temos... O sea, que o público lle dé moito aplauso a esta rapaza, porque hai moita xente nova no público. Vamos. Así que, un aplauso para Vamos. Nerea de Pazos de Borbén. Hola, Nerea, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mira, arrímate. Benvida, Nerea. ¿Qué tal? Espera. Primero déxeme preguntar qué tal, ¿cómo estás? Muy bien, muy Ben, bien. se ves de Pazos de Borbén, Sí. Boa zona, Sí. Boa zona. Chivarme unha cousa, e é que nunca probaste o queixo fumado. No, Pois, chegache no día, chegache no día. Pois hoxe é o teu día. Benvida mejor. ao mellor día da historia. Pois mira, Xulio Mato, contalle. Nerea, vouche presentar o queixo. Primeiro, mira, collo e cheiro, xa verás que ben cheira. Xa verás como che cheira a fume. Non podes levar para a casa, ay, cheira. Mira, guai, verdad? Mira, entón aquí podes levar para teño. casa. Eu cortei en trozos, ves? Para formar así como se fora un círculo. Aquí teño a masa de pan, vamos a facer un pan en tixola. Vale, que vai ir... Gustache o pan? Gustache e o queixo fundido? Sí. Pois xa o temos. Entón, mira, O sea, vamos a colocar... primeira pregunta, gusta o queixo? Perfecto, Claro, xa está, mira, está aquí entón todo agora, ben. vamos pechar aquí, pechamos así, Dios, eso os vai catro ser lados, todo... para que nos quede seladiño. Vamos a botarlo na tixola primeiro por aquí, vale? Que vai ser a parte máis fea, pero para que nos quede seladiño. Entón, mira, collemos a masa xa levedou, entón, simplemente, bueno, un poquinho de fariña,
simplemente estiramos, metemos o queixo, pechamos e pa tixola. Ten que botar uns 4 minutos por cada lado, vale? E poñemos este, por exemplo, que ten hasta o 9, esta inducción que ten hasta o 9, vamos a poñer no 5. Un poquinho máis da mitad, vale? Vale. Porque, claro, son 5 minutos, que eras que non, 4 minutos, o sea, 4 minutos. 4 minutos podesenos perder Teño uns colegas que compraron unha inducción, probaron esta semana por primeira vez, e el só cociñaba con gas. Sí. E dime, mima! Como corre? Dime, vai na llama! Vai na llama! Claro, Pero bueno, é o que ten. é máis fácil de controlar o gas. Sí, Eu sí. prefiero o gas. Sí, sí. Entón, mira, xa temos os 4 pans. E mira, 5, que parece un rebozado. Vale, estás ben, estás Mira, ben. vamos poñer aquí, vamos prender a cociña, porque xa apaguei, porque era moito tempo de espera. Eso no, estás prendendo. Ah, vale, Está por aquí, prendendo sí, xa. perdón. Poñémola no 5. É importante traballar con tapa hoxe, vale? Vamos a botar un pouquiño de aceite na base, Vale. nada. Vámoslo repartir por toda a base. E valo poñer aí a facerse, E non? vámoslo poñer aí. Vamos poñer, a ver se nos colleran os 4, porque así aforramos un montón de tempo. Eu creo que sí, Eu creo que sí. 2, Moi ben. 3, 4. Entón, eso, pois o dito. Tapamos, a ver se non se pegan, se non se tocan, perdón. Tapamos E aí queda. e aí queda 4 ou 5 minutiños, vámoslo vendo. Dámosle a volta outro tanto. Deixámolo, imos con Xoanqui. Arrímate aí a Xoanqui, por favor, aquí. Que tal? Xoanqui, Muy bien. rápidamente, veña, contalle. Pois nada, Rapidinho. mira, estou aí con un pouquiño de manteiga e de aceite de oliva, o polvo, os tirabeques, os allos tenros. Ahora que xa temos fritida a pataca, tamén vai para dentro. Pois vai ser unha tortilla. Vale, vai ser unha Ligamos, tortilla. sí, un pouquiño de sabores, e ahora o que vou a facer, que xa, isto prácticamente xa está, eu botarlle 6 ovos, e non lle vou dar a volta. Cando o ovo, que agora vai estar blandiño, e cando lle relo o queixo, para que se desfaga, se misture co ovo, e xa teña sabor. Pero despois, ao final de todo, vou relalle máis queixo e meter no forno a gratinar. E como último, lle botamos un aceite de pimentón, de pimento Como doce. unha allada, non? Como unha allada de Unha cebola, pero 4 pinguillas por riba. Que rico. Que lle queda moi guai, ao polvo, máis ao queixo, é un espectáculo. Mira, venderoncho moi ben, iba che preguntar, pero non che vou preguntar, porque non me dá a gana. Entón, vou-te mandar á zona de sufridores e despois chamamos, te vale? Veña, un aplauso para Nerea que está con nós na Volta Escoprata Televisión de Galicia, vende Pazos de Borbén. Hoxe, moitos estades de vacacións e aquí estamos para propoñervos un plan perfecto. Se non coñecedes a Terra Chá, este é o vosso momento, É así. Aquí podedes atopar o Castro de Viladonga, un dos máis espectaculares de toda Galicia, sí. Xa daquela sentiron un chus pola chaira, un crash pola chaira, e o enamoramento segue ainda hoxe. Obviamente, nestas terras sempre houbo vacas felices, desas que pacen ao seu aire e dan un leite boísima, claro. Habendo leite, tocaba facer queixo, pero non calquera cousa. Aquí elabórase esta delicia, o San Simón da Costa, que consegue ese toque afumado que tanto nos gusta grazas á madeira do bidueiro. Sí, fume a maduración e logo a gozar, que son 2 días. Literal, 2 días, 4 e 6 de abril. Esta fin de semana fanlle festa grande. E se non podedes ir, pois, probade as nosas propostas. Contádenos, como sempre, en @voltascoprato. E recordade que temos un sorteo, vale? Aberto. Imos con Xoanqui Mixeiras. O pulpo do Carballiño. Iepa! Nin duro, nin moi brandiño. Xoanqui vai marchando coa súa tortilla. Sí, mira, aquí teño outros rachos que andaba perdido por aí polo medio. Mira, pode ser, a ver se é certo isto, que a última Dime. vez que fixeches tortilla no programa que a liaras. A min dixeron, No, foi Eu non unha me acordo, unha tortilla aberta que quixera, pero non me acordo que pasara. Pero Quixera pasou que a liara, enrollala sí, sobre Algo sí mal. mismo. Algo mal. La teño feita moita. Sí, pero non. Non te acordas? Joder, dimo. No, eu non me acordo, estamos dicindo a directora. Acordo meu. Acordas, Que pasou? Xulio? Eu das cousas malas acórdome Que de pasou? todas. De todas? Non, que sei, non me acorda, claro. Que pasou, Xulio? Di algo. Que non lle salía o que querías enrollala e despois... Quería enrollarla e presentala en torre ou algo así. Acordouse daquela Pero estaba moi boa, Pero é igual, que o de enrollar foi por enrollarme. Nada, o prato estaba feito. Xulio non se acorda, pero só por facelo mal, sabes? Porque Non sei o que desayunei hoxe. Aí está, é verdad. Bueno, así que 6 ovos. Listo, Leva esa bueno, tortilla. creo que neste caso paseme para 8, pero hai tixola é suficiente, non para... Veuse arriba. Son Vale. 6, a ver, son 6, que pasa que hai tixola suficiente como As para receitas que son 6, pero decidiu facer 8. Vale. Porque lle daba gana, Porque lle daba gana. Para... verdad, Claro. recalculando ruta.
Entendes? Para a xente da casa, bueno, xa ides vendo. Vale. Son 8, é que depende do tamaño. Do Estes tamaño, tampouco eran tan grandes. Estes son L ou son que son? Son pequenos. Estes son M, entón. Para botar de 8 son pequenos, que carai. Bueno, témolo, vale? Mira que ben está, Mira, Wow. ahora que non agarra esta tixola, que penso que non, Eu non espero que debería. non, Ahora, que temos ben repartido, porque unha vez que repartamos agora xa non o volvemos a tocar. Entonces, repartimos os tirabeques, temos todo o aceite riquísimo e vai para dentro. Aí, ahora sí que xa non volvemos a tocar, vale? E agora ven a eterna pregunta, Xoanqui. Vai ser estilo Betanzos? No, aquí vai a estar callada, Ou pero vai- vai a estar xugosa. Vai estar callada? Pero vai a estar xugosa, non de todo Claro, callado, claro, esa pero é non a vai, intención. non vai estar como a de Betanzos que se esparrama todo. No, porque esa é pechada, ademais, entendes? vale, Aquí vale. buscamos o rollo tamén aberto. Vale, vale. Claro. Moi ben. Vale, vai quedar riquísimo, xa verás. Que pasará, señoras e señores? Non Va, sei. espera. Música de tensión. A ver. Esa non é de tensión, pero valeríame tamén. Música de tensión. Xoanqui Ameixeiras, só ante o perigo. Outra vez diante de si mesmo, loitando contra Galicia. Pejaráselle a tortilla Con Galicia. contra Que Galicia. como que contra? Con? Pegaráselle a tortilla. Agora non poden cambiar de canal. Porque todo vai pasar na volta co prato. Esto frito. A cobia. Está que flipas. Pero acabasme de cortar a tensión toda. Bueno, vale, pero era por... Vamos con Xulio, veña. Vamos con Xulio. Teño unha tensión eu que vamos, estou temblando de tensión eu. Amo el queso, amo el queso, amo el queso, amo el queso, amo el queso. Eu tamén templo, Eu tamén templo, mira. Pan en tixola, señoras e Pan en señores. tixola, Pan mira. en tixola. Temos aquí manteiga e azucre, vale? A mí Azucre interesa moreno. o pan en tixola. Xa vai, o pan de tixola. Podo este- abrir? Abre, se queres, No, sí, pensei que che fastidiaba. No, mira. Podo abrir, mira, atención Galicia. Quero un O. Pues vamos a dar a volta, Ostras. saca briche. Que ben o entendeu o público. Eu pedinllo a Jaime de Sonido, pero o público fixo. Oh, moi ben, Moi ben, moi ben. Mira, outro. Ahora, fai o favor e tapa. E agora tapa. Tapa. Bueno, Guau, mira, teño aquí agua fervendo para a salsa, que che vou explicar agora. E aquí, manteiga Manteiga e e azúcar moreno, vale? Vamos a botar romeo e clavo de olor. Porque aí vas botar os Aquí vas tomates, botar os non? tomates. Vale. E agora que vamos a facer é botaros para aí. Dei un cortiño para que lle retorza un No, pouco a ca. piel. Xa estamos. Xa estamos No, con aquí non me quero manchar. Mira como ule xa isto, Buah. O que vamos a facer, a idea disto é que sexa un topping por nosos pans. Vale. Vale? Isto é tomate acaramelado que está facendo o Xulio Mato, así Tomate que caramelado. E ahora vamos a facer aí, mira. moita atención, Aí hai moita agua, atención. agua fervendo, vale? Vamos a- Xulio, Sí. como se chama a túa receita? Pan de tixola. Pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. Como se chama a receita que fai hoxe Don Xulio Mato? Pan de tixola. Pan de tixola. Moi rico, 664-4834-9. Mira. Chamade a volta Mira, co prato, 50 euros. Déxame decir o concurso. Pero mira. Dille, pois dillo ti. Dillo ti. 50 euros dunha vez? No, pero di o teléfono. O teléfono, digo, 664-483-419. Moi ben, Moi fácil. moi ben. Chamade que temos... Co 34 chavales de fora da península. Tenemos 50 euros para todos e a todas horas, así que chamade, por favor. Bueno, pues aí está, vale? Xa están, mira, xa están querendo acaramelar, Ahora vamos a baixar un pouquiño para que solten eles o seu jugo tamén e nos axuden. Vale. Baixa ou non baixa? Moi ben, Xan, que Vale. tortilla ben, non? Desde aí, desde lonxe, visto desde... Yes. Con distancia. Estarase queimando, non? No, está xustín, Estás seguro? estou callando. Eu vexo un pouco negra, Sí. A tixola. Atención. Habrá medo A dentro do tixola corpo suele de ser, sí. Xoan Cameixeiras? No, que va, ves tú, Está Xoan bueno. Cameixeiras tenso, pero No. a profesión vai por dentro. A profesión. Profesión. Mira. Profesión. Profesión. Bueno, Ah, estamos Salsa, en Semana Santa. Vou repartir cartas, veño con Xulio aquí. Imos ir a Pontevedra. Alejandro, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Por aquí andando. Hola, Alejandro. Que tal te levas ti co queixo fumado este? Fenomenal. Consumo tamén de vez en cando, Ai, está bo, Está moi Sí, bo. está moi bueno, moi Está bueno. Moi bo. Bueno, pois mira, se sabes a receita de Xulio Mato, a mellor podes levar 50 euros para Pontevedra. Que receita está facendo Xulio? Xulio estaba facendo un pan de tixola. Moi ben, aplauso, 50 euros. Que van para Pontevedra, para Alejandro. Moi ben, vale, gracias, hombre. Un Venga, pan de gracias. tixola que ten un aspecto É unha maravilloso, pasada, Fenomenal, fenomenal. A verdade que sí, Mira como está quedando isto, Ti quen pensas que vai gañar? ¿Cómo? Quen crees que vai gañar?
Acabo de dar 50 euros, Está a cousa moi complicada, creo eu, Bueno. Que había que probarlo, sabes? Había que probarlo. Sabes que podes, mire, sabes que podes. Mira, sacou a tortilla sin avisar, será falso. Vou-te despedir. Alejandro, quítei para aquí. un bico, gracias por chamar. Venga, saludos moi amables, hombre. Chao, hasta loguinho. Este é un falso. Este de É verdad. que se me pasa, Nachiño. Que queres? Ten que quedar así. Date conta que te quero. Pero vamos a ver, vamos a ver. Deixo... Levamos casi 1000 programas e non aprendiches nada de Xulio. Que é berrarme. A ver, coñotas! Non podía esperar máis, fillo. Mira, necesito que este así porque é que ten que ir ao forno, se non sei que se moito. E agora termina de callar no forno e de Vai a ligarse. facer callar por riba no forno. Claro, todo isto que falta por callar queda no forno. Vale, Esto vou nos o sacar sabor xa o daqui, temos, sí. porque Apaga vas eso, queimar. porfa. Vale. Listo. Vale, Guau, aí está. Pois é a tortilla, vou-te dir unha cousa. Máis rara que viñes É na a miña tortilla vida. máis rara, pero con mellor aspecto que vi na miña vida. Vas a flipar, vas a meter un bocado aquí que flipas. Porque é moi rara, Pero Sí, ademais a fago na casa moitísimo. ule moi ben, Claro que ule, joder, isto é gloria. Ti tes tres cativos, Tres non? cativiños. E tiro moito Que va- destas cousas. Ademais, a él lle gustan porque como non teñen xeito ainda para darlle a volta a tortilla, Claro. lles enseño este xeito. Ah, pero estes que che zampa un a cada un. Teño tixolas destas pequenas, individuales. tortillas pequenas. Para que cada un se faga a súa. Ah, vale, porque as fan eles. Sí, home, claro. Home, teñen 11 anos, é lo que quere. Eu teño 33. Claro, pero así saíches, para presentador. Quer decir, eu non sei facer. Ven Vale, pola meter no forno, non? Sí, a meto no forno xa, veña. Veña, pois Listo. va, ábrete. Isto dixo aí. Tempo e temperatura. E veña, está grill. Vale. Arriba de todo, no grill. E allí en 2 minutos o temos. Que é o que 2 me fai minutos. falta a min. 2 minutos, que é o que necesita Xulio Mata non ten, así que vamos Veña. a rir del, venga, vamos. Venga, vamos. Sí, que o teño. Agua fervendo. Salsa agripicante. Arriquitao. Salsa Agripicante, que non me vai Moi sair. ben. Nerea, picante que? No, pois mira, non Nerea, llevamos... picante pouco, Vamos a dixo. botar unha puntiña. A receita levaba 2 cayenas, vamos a levar media, vale? Vale. Mira, un chorrete de vinagre de arroz, Aí. Estás botando todo cousas que lle gustan. Vinagre de arroz, azúcar, cayena, 100 de azúcar, 100 de queixo, 200 de auga, fen de queixo. de ketchup. Ah, de ketchup. Dixetes queixo, Ketchup. Dixetes queixo. É parecido. Vale. Ketchup, queixo, Tamén ketchup. profesión é profesión, vai por dentro. Claro. Bueno, mira como van os tomatiños, Mira. Ahora esto tan pronto ferva, vámonos ligar, está. Espera, o pan subíchelo. Como que subir? Porque estaba a 5,5 ou así. Estaba a 5,5 porque vía que non estaba... Mira. Oh, Porque estás non estaba botando. dobrando guai. Estás botando Pero queixo sacas esta, ves? do gusto, estás botando queixo. por Temos o fora. tempo xusto que vais botar un conto despois ao público. Mira, Vale. isto xa ferve. Entón, agora temos aquí un poquinho de maicena. Para que E vamos espese, botar non? para espesala. Vamos botar un chisquiño só para non liala. E vamos botando. Despois, como Xoanqui tiña aí uns talos que non están na receita, teño vale, verde que moito. vamos botar aí. Pois vou co público de Voltas co Prato repartir queixos. Dalle. Veña, vamos co público, vamos con ele, veña. A ver, ó. 5 queixos para repartir no público. 5 números. Tes que isto saco daqui. Ti tes o teu tamén, non? Eu teño o meu. Vale, atención. Eu vou ir dicindo os números, non que ela me dea. Cantámolo, celebración. E os queixos dámolos ao final do programa. Saca número. Vamos alá. 5 números, Me cago na leche. 23. ¿Dónde está? Vale, pues celebro. 23, jardo o número. Vamos alá. Seguimos, ti vai sacando. 26, vai sacando. 26, celebro. Veña, o 10. Seguimos, quedan 2. O 5. Aí está. E o último queixo, atención. O 21. Guardade os números, vale. Guardade os números que despois repartimos os queixos. E nós imos ver a Xulio. Sí? Imos. Veña, dámoslle un aplauso a ela que está con nós, axudando, colaborando, probando na Voltas co Prato. A ver aquí, ponte aí. A ver, Xulio. Xa temos, xa verás. Está flipando cos queixos, Mira, vamos ter esta para aquí. Bueno, xa teño a salsa, mira, salsiña lista, Buah. tomatiños listos e o pan, que o pan é o... Ostras. O pan é a estrela hoxe, entón mira, vamos coller un.
para que se vexa. Mira para aí, Joan. Mira para aí, Y ahora esto, se Ahora vamos a abrimos... cortar, vámonos. Mira para aí, mira. Vale, Xulio. No sé, es que no se va a coller. Entón vamos a emplatalos. Ti ten cuidado co ceo da boca, Porque... Ese vou poñer para ti, xa que xa lo abrimos. A ver, Guau. teño aquí. Mira que maravilla, como esparrama o queixo todo, Sí, ó. É que este queixo é super bo para fundir, Esparrama, dixo. Como esparrama, Esparrama. Mira, aquí poñemos, pues eso, como se fueran unhas tortitas. E acórdate que unha é para min. Bueno, xa veremos. No, xa veremos, no. Mira que maravilla. Mira como chove, mira o queixo como chove. Mira. Está quieto, non movas. Mira. Sí. Ai. O queixo máis sexy do universo. Non hai un queixo que se derreta como este. Guau. Por aquí. Un aplauso para Xulio Mato, señoras, señores. Moitas gracias. Vamos ver de Xoan, ven. Vamos a dar. Abre o forno, que así xa quito Abre o aquí. forno. Atención á tortilla aberta de Xoan. Mira como se esparrama, meu queixo. Mira que esparrame teño aí. Como que hai? Mira todo. Oh. É que queima, Mira, está así. Inda que non o crees Mira, queima. está así. Quieta. Axúdate, Xoan. No, ahí está, quieto. Ahí está. Mira que esparrama. Por E favor, ahora, que vou a Ameixeiras, moi ben, Esto enriba, lle metemos ahora para que se sepa de que está feita. É máis Vale, cebolín. as 3, lle metemos... Gusta a cebola? Sí. Guau. Pois vamos a darlle un toque. Cando colles o bocao, colle, por favor, con esta cebola, porque está impresionante. Ostras, Nerea. E unhas Está dando moita pinguillas. envexa, Está difícil. Sí. Ves, facemos así. Señoras e señores, Sí, vamos a dar tamén un repartimos. aplauso a Xoan Ameixeiras, crack artista das tortillas e do queixo fumado. E aí vai a pregunta de concurso. Que legume leva a tortilla a receita de Xoan Ameixeiras? Tirabeque. 664-483419. Tirabeque. Veña, vamos probar. Pasa por aí, por favor. Aí á dereita, no cabeceiro da mesa. Ai, que sorte tivetes hoxe, Pois sí, la verdad non que sabes sí. que sorte que tivetes hoxe. Mira pa aí. Bueno, Nerea, eu vou che dicir unha cousa. Bueno, non é que non fai falta que che diga nada, vai probando. Vai probando eso, tentino de non queimarte, tes auga aí, temos o 061 avisado por si acaso, se pasa algo, non, con este pedazo queixo. Imos ir a Santa Comba. Josefina, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Ben, con un pouco de frío. Cun pouco de frío, por nós aquí estamos fervendo, muller. Dale, sí. Nós aquí estamos, vamos, encantadísimos. Quentinhos.